Humillar a xente, sobre todo se non conocemos. E un día estábamos humillando a Alex nun recital nun centro alí na Guarda. E ao fondo da sala había os de mecánica, que no medio ao final da historia gritaron: "Eh, ese Alex que es nuestro colega". E dixémoslle nós, pois vai informando a Alex de que estuvo non é completo. Dándolle o recado, que o corrixa, por favor, pois despois duns meses fomos recitar ao mismo centro e contando outra vez a historia de Alex, berraron desde o fondo da sala: No, que ya lo corrigió". E nós, hostia. Entonces, por un lado, xa podemos morrer tranquilas, porque xa fixemos que ese tipo desandase Galicia inteira corrixindo, e tivemos a sorte de ver as pintadas corrixidas. E efectivamente, cambiou o B, que era un B de puta madre, un B super currado, aí con grafiti guapo, pintura boa, por un V, non se lle dá ben o V a Alex, sabes? Un V vago, así, nah. No, Alex é de B. Alex é de divorcio con B e así. Ben, entonces fixemos un poema colectivo, un poema con múltiples voces, que está feito con algunhas das pintadas máis interesantes que atopamos por Galicia adiante. Quedaron moitas fora, pero as que están tamén, as que están son as mellores. Sí, fixemos unha recolleita polas rúas das cidades e isto foi o que saíu. O poema naceu a partir de dúas pintadas coruñesas. Unha delas, lonxe de ter falta de ortografía, é unha pintada que se denomina pintada culta. É o único exemplo que atopamos no mundo, neste mundiño que é Galicia, de pintada culta, porque ten unha frase subordinada. Avisade, falade cos de segundo de bacharelato, porque creemos que este ano vai caer en selectividade. A pintada dicía así. A pintada dicía: pelirroja Merchi, cuanto peor está de quien te rodeas, más disfrutas. Esa vuelta aí. Esta pintada estuvo botou unha chea de anos alí nunha rúa da Coruña, nunha esquiniña, e xusto a borraron cando un alcalde que tiñamos nós alí na Coruña o largaron de embaixador para o Vaticano. E a nós gústanos atopar unha relación entre estes dous feitos imaginarnos aí, pois, na Capela Sistina, non? Pois as pintadas de Merchi ou cousas así, ou alí no Palacio Español, ou o que sei. Sí, tamén. Está Dios e mailo home así co dediño, e debaixo púxolle Paco Vázquez: Pelirroja. Pelirroja Merchi, cuanto peor está quien te rodeas, más disfrutas. Bueno, a segunda pintada, as segundas pintadas, serie de pintadas que deron pé a este poema son as pintadas de Clemente. Clemente era un yonqui, un drogadito do meu barrio, do barrio dos Mallos da Coruña, que nalgún momento da súa traxectoria como drogadicto En segundo de yonqui. En segundo B de yonqui, pois estaba falto de pasta. Entonces que fixo? Deu un chivatazo á policía pa quedar guai con eles, chivándose de que tiña uns colegas que se dedicaban a roubar motos. Todo o manjerío, todo quincallada da Coruña. Estes colegas, os ladróns de motos, para vingarse de Clemente, agarraron os sprays e empapelaron todo o barrio con pintadas onde poñían ao pobre de Clemente a caer do burro. Pois desde Clemente vendistes tus colegas, que era unha pintada moi guai, a outras máis chulas, como por exemplo, Clemente chivata, drogadito e maricona de los Mallos, non? Pero aí a falta de ortografía era moi guapa, porque drogadicto, non escribían drogadicto, o sea, mandaban por aí adiante a dar un paseo a ese grupo culto CT e poñían Clemente, chivata, maricona e drogadito, que é como un drogado pequeñito, non? Unha cousa así moi, moi tierna, porque Clemente, si estaba cheo de algo, era cheo de ternura, de droga tamén, pero bueno, pero sobre todo de ternura. E o poema, que non nos podedes reclamar nada deste contido por moitas burradas que digamos, porque está recollido das paredes das rúas, leva por título outra pintada coruñesa que dicía: Coruña Babuña, pueblo inculto e majadero. Pelirroja Merchi, Coruña xa non é o mesmo antro dende que desapareceches. Eu entendo que borrasen aquela de Tania Agra es una chunga, incluso aquela declaración de intencións que berraba: ¿por qué le dicen tonto el culo y no del hígado ou del páncreas? Nalgún muro das rúas do centro. Pero o do teu non ten nome. Ti, hedonista onanista que máis disfrutabas canto peor estaba de quen te rodeabas. Muller bandeira pirata que recoñeciches chochos tristes fora da Galiza. Pelirroja Merchi da Coruña, ciudad bonita de noche e de día, fumando Costo e María, exiliada casualmente na mesma época na que o noso alcalde marchou ao Vaticano. Gústame imaginar. apaixonarte fresca polos teitos da basílica, ca túa espada de Edding, escribindo Kill Vigo ou Cómo puede un repartidor de magdalenas llegar a alcalde. Quen sabe se estará contigo Clemente. Ninguén máis no barrio dos Mallos foi quen de acadar o estatus de chivata, drogadito e maricona despois de ti. Pintada interactiva. ¿A quién quieres más? Opción A, ella. Opción B, yo. Marca con una cruz. Recojan todas las cacas de sus perros. Estopa o patriardo, te quiero, o sea, te amo. E para rematar, a miña favorita, detrás dun insti alí da Coruña, onde iba unha parella de adolescentes como a vos alí a magrear, e cando deixaron, el ou ela, o que tiña máis mala hostia, foi alí con spray e puxo ben grande: aquí te puse los cuernos. Ben, pois agora xa vistedes como se fai un poema colectivo. Agora vamos a propoñervos a vos que vos convirtades en poetas durante uns minutiños. É moi fácil, non deixa ningún tipo de efecto secundario nin nada. Non é como as pastillas que tomaba eu para... Como era aquelo? Eran as pastillas que eu tomaba pa... Como se chama esa cousa do estómago? Para... Pa acidez. Ah, pa acidez. Tomaba unhas pastillas pa acidez que tiñan 23 efectos secundarios, entre os cales se encontraba a acidez de estómago. Pois a poesía non é así. Podedes convertiros en poetas tranquilamente, que non ten ningún efecto secundario, e vamos a construir entre todos un poema colectivo. Entonces Lucía ten aquí uns versos que roubamos a diferentes poetas gallegos, son todos versos que están publicados, vai ir dando así uns poucos ao chou, e despois con eles intentaremos construir un poema colectivo. Este é un ejercicio, pode baixar, señorita, gracias. Este é un ejercicio que a nós cústanos chamar a dadallada, facendo unha homenaxe aos poetas dadaístas, que eran, así rapidamente, uns tipos franceses que solo tiñan dous cometidos na vida: escribir poesía e encherse de chiquitas, ir tomar os viños, salir a tomar algo, ir andar de carallada, ir ao botellón, non sei como dicilo. E de Luciña está aí repartindo os versos. Ben, entonces, ahora que xa anda a poesía galega por aí, o procedimiento é moi sinxelo. Mirad, como vamos a facer para construir o noso poema? Diredes vós. Como vamos a convertirnos en poetas dadaístas sin ir tomar as chiquitas? É moi fácil. Vamos, o procedimiento é, nós desde aquí preguntámosvos quen ten no seu poder un deses versos que Lucía dou, que pensa que pode ser un bo primeiro verso pa un poema. Bueno, pois quen teña ese verso só ten que levantar a man e dicilo en voz alta e clara, vámoslo buscar e pongámoslo aquí na libreta. E despois buscamos o segundo verso, e o terceiro e o cuarto, e así, amigos, hasta que teñamos las coplas a la muerte de mi padre. Eh? Quen cree que ten un primeiro verso bo para este texto? Que di? Aínda que caigan 50 diluvios. Aínda que caian 50 diluvios, gracias. Que han de caer, mañán caen. Caen 49, pero aí. Ben, comenzamos o noso poema con un verso meteorolóxico que di: aínda que caian 50 diluvios. Que temos o segundo verso? Que di? Fago sempre sobre os mapas. Toma xa. Moi ben. A ela non lle Hai que importa. cuidar o tempo, pero ponse un pouco erótica a cousa. A ela non lle importa. Aínda que caian 50 diluvios, faino sempre sobre os mapas. Moi ben, quen ten o terceiro verso? Aínda que caian 50 diluvios, fago sempre sobre os mapas. Que di? Adiós ríos. Adiós ríos, adiós fontes. Ai, por favor. Sí, señor, unha Rosalía a tempo sempre é unha vitoria. Quen ten o verso para empezar unha nova estrofa? Verso, sen medo, que sempre pega, non vos preocupedes, que di? Estaba tan ocupada en non ser como a ti. Moi ben, a nosa segunda estrofa comeza dicindo: estaba tan ocupada en non ser como a ti. E que máis? En non ser como a ti. Que di? Bueno, ben, gracias, moi ben. En non ser como a ti, unha puta ou un mariñeiro borracho. Que? E agora, como a chuvia de Galicia, confeso que estou tola. Moi ben, moi ben. Vale, quen ten un verso pa servir? Ai, non sei o que di. Hola. Ponte de pé, si non? A legalización do amor libre e as túas cadeiras. Vale, a legalización do amor libre e as túas cadeiras, que? Onde tiñas as patatas, claro que sí. Vale, a legalización do amor libre e as túas cadeiras onde tiña as pernas, que? Dios, bueno, vamos a ler o noso poema, porque xa toca o timbre. Ben, alguén quere aportar, antes de que nos vayamos, un verso que vamos a de título? Veña. Un título para as dúas. Que di? Coñecer tres ou catro camareiros sempre é importante. Eso recolle todo o significado do poema. É un título fantástico, ademais dunha verdad como ao puño. Moi ben, pois temos un poema colectivo que se titula Coñecer tres ou catro camareiros sempre é importante. Que gran verdad. Despois o poema non fala diso para nada, pero bueno. Isto é habitual no mundo da literatura. Entonces temos un poema que di así: Aínda que caian 50 diluvios, fago sempre sobre os mapas. Adiós ríos, adiós bocas. Estaba tan ocupada en non ser como a ti unha puta ou un mariñeiro borracho, e agora, como a chuvia de Galicia, confeso que estou tola. A legalización do amor libre e as túas cadeiras, onde tiña as pernas, e agora estou dentro. Que marchar. Un número máis de. Sí, faltan moitos mentes calenturientas de Lalín, xa sabemos. Noche vainos. Bueno, despedímonos xa con este último numeriño. Moitísimas gracias aos vosos profes e ás vosas profes por propoñernos facer aquí esta visita. Un placer e sobre todo a vos por ser tan riquiños e tan riquiñas escoitando Así de Ben. Moitas gracias. I don't know just where I'm going, but I'm going to try it for the kingdom if I can, 'cause it makes me feel like I'm a man when I put a spike into my vein and I take it things are quite the same when I am rushing on my run and I feel it just like Jesus' son, and I guess I just don't know. É bonito porque che miro e só che vexo sorrido. Estar aquí tan arriba e sin caer, como a noite sobre os tellados, mirando as antenas, e a ti miro e só che vexo sorrir. E iso ponme feliz aquí tan arriba, e porque sonan as nosas cancións favoritas. Vamos ao almacén, dixésteme. Queres vir? Que hai? Hai unha festa. Eu vin da túa man, pero dende aquí vese a cidade e ti tráesme para que eu a vexa, porque sabes que me gusta de madrugada. Déitase. Ti tamén ves como se deita e nos chama. Por iso sentamos nos bordes das terrazas e xogamos a cuspir sobre os capós dos coches e ti pregúntasme onde vai acabar antes de cuspir e eu xogo a averiguar que acertas sobre os. Don't get.